crise, é un roubo. Non é unha crise, é un roubo. Hoxe estamos aquí nun acto político de denuncia pública do roubo a que está sendo sometidos as maiorías sociais, vítimas dunha crise que non causamos. Neste momento, militantes e simpatizantes do BNG están a ocupar simultaneamente diversas entidades bancarias do noso país, así como dependencias administrativas da Xunta. O noso objetivo con esta acción é pôr en evidencia o drama que está a padecer o noso pobo e sinalar directamente os responsables do roubo, a banca especulativa, mas tamén a quen ampara ese roubo, o Partido Popular, desde o Goberno español e desde a Xunta de Galiza. Para o BNG non estamos ante unha crise, estamos ante un roubo perpetrado a mantenta polos grandes poderes financeiros para seguir incrementando os seus beneficios a costa do esforzo e sacrificio das maiorías sociais e da fundida economía que crea emprego. Ademais, a estafa das preferentes, os recortes en gastos sociales e servicios públicos, a reforma laboral que favorece o despido injustificado, o desmantelamento dos nosos sectores productivos, a explotación salvaxe dos nosos recursos mineiros e enerxéticos non merecen outro calificativo que o de constituir un auténtico roubo sen precedentes ao pobo galego. Fronte a este roubo masivo, desde o BNG imos estar á altura, defendendo na rúa, nos concellos e nos parlamentos as vítimas políticas do empobrecemento social que nos impoñen Madrid e Bruselas. Por moitos expedientes e sancións que nos impoñan, como lle aconteceu ao noso compañero Francisco Jorquera por defender a anciá Aurelia Rei do desafiuzamento da súa vivenda. No BNG pensamos que para sair da crise e desenvolver o país, para tomar libremente decisións políticas en función dos intereses da maioría social castigada pola crise, precisamos da soberanía. Soberanía con capacidade de decidir sobre os nosos problemas e necesidades, con posibilidade de desenvolver plenamente, sen cortapisas, a nosa sociedade, podemos ir adiante. Neste sentido, o BNG da comarca de Vigo escolleu convocar unha concentración, ocupación, hoxe, na sede central en Vigo do Banco CEIS, Caja España de Inversiones, Salamanca e Soria, como un exemplo máis do roubo que estamos a sufrir. Esta entidade presentou un ERE de extinción que conleva a desaparición das súas oficinas no territorio galego, 30 catros afechadas e 5 delas en Vigo, así como a perda de aproximadamente 200 postos de traballo directos e incontables indirectos. Non é unha crise, é un roubo.